Moi boas, benvidos e benvidas a outro directo máis, que xa superamos por fin os 100 estaba contando agora, mentras tiñamos a conta atrás, exactamente cantos hai, pero non me deu tempo, así que vamos a deixalos nun pouquiño máis de 100. E nada, como digo, darvos a benvida a todas e a todos a esta conversa, unha conversa especial, porque hoxe comezamos as terceiras xornadas online do Entroido en Galiza, unhas xornadas que comezaron en pandemia e que o que buscábamos era pois complementar un pouquiño toda esa divulgación que facíamos en redes sociais, xa cunhas conversas máis análise, non? Comezamos en pandemia nesas primeiras xornadas falando cos entroidos do Macizo Central, Entroido de Laza, Entroido de Samede, os Merdeiros e Vigo, etcétera. Continuamos o ano pasado cunhas xornadas online que foron máis alá. Tivemos por aquí, pois vos a ler, por se me deixo algunha, o Entroido de Cobres, o Entroido de Sande, o Entroido de Maceda, a presentación da Máscara da Ibérica, a presentación das xornadas á Sociedade Antropolóxica Galega, tamén sobre Entroido en Galiza. Estivo o antropólogo Rafa Quintía falando sobre ritos e oficiantes Entroido, Antonio Rigosa falando sobre o simbolismo de Entroido, orixes e aspectos xerais. Tamén estivo Lidia Mariño falando sobre o significado do Entroido. Bueno, as xornadas que a verdade funcionaron moi ben e que deron pé a que poderamos facer este ano as terceiras xornadas. E que tedes todas subidas na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no iVoox. Simplemente, se nos buscades en YouTube por Orgullo Galego, vades a ver unha lista de reproducción das segundas e das primeiras xornadas e podes velas ali, porque ademais eu creo que son moi interesantes, vades a aprender moitísimo de outros entroidos, como puiden aprender eu, vades coñecer tamén sobre un pouco máis pois o que o entroido, posibles significados, etcétera. E este ano pois decidimos lanzarnos estas terceiras xornadas nas que vamos a combinar tamén un pouquiño pois a presentación duns entroidos con tamén unhas conversas máis análise, non? Teremos mañá entroido da Xironda, pasado entroido da Velleira, vamos ter tamén unha presentación do Museo Galego do Entroido de Xinzo, Carlos Ares, que é investigador social, vai a falar sobre o seu novo libro, non, que é o Animalario no Entroido Galego, vai estar o Entroido de Bande tamén. E hoxe comezamos nesta primeira charla pois con Paula Campos, cunha charla titulada Entroido e Comunidade máis aló dunha visión lúdica, que tamén pareceume moi interesante pois para poder entender, non, dende un traballo de investigación, pois o que significa entroido, o que é, que significa e que representa pois para a xente que o vive, non, de primeira man, e que comezaremos agora tamén nuns intres, non? Dicir tamén que todas estas conversas, igual que xa nas anteriores xornadas van a quedar subidas na nosa canle de YouTube, no iVoox, se todo vai ben tamén quedará no podcast, no Spotify, perdón, en formato podcast, e nada, animarvos a velas, pois se non podedes estar todo o directo, non? E tamén, aínda que vou estar facendo algunhas preguntiñas, non? Pois tamén comentar que se queredes deixar no chat algunha pregunta, podes facela, eu metereina, de feito, e se non tedes posibilidade, porque non tedes Twitch, simplemente registrarse e seguirnos, tardades, pois, creo que nin un minuto, e podedes deixar as preguntas, non? Bueno, a verdade é que eu con moitas ganas xa de empezar estas xornadas e de darlle caña. Nós xa estrenamos o Entroido esta fin de semana pasada en Manzaneda e nada, ao longo tamén destas semanas iremos subindo pois nas nosas redes sociais bastante contido divulgativo. Ben, voulle dar paso por aquí a Paula. Vamos a ver. Oia, boas. Hola, que tal? Un momentiño, eu vou poñer aquí que teño unha especie de banner destes para que non quede a pantalla así tan fea. Bueno, algo así. Bueno, nada, darche a benvida en primeiro lugar esta canle de Twitch. Moitas gracias. Supoño que é a tua primeira vez en Twitch, non? Sí, a verdade que sí. Non teño nada de experiencia, pero bueno, encantada igualmente.
Bueno, pero desto do que vas falar hoxe, supoño que xa terás xa máis que sabido, non? Ao final ter que facer aí o traballo, vaiche xa Sí, quedando todo. sí, bueno, ao final, despois de facer o traballo, todo o que foi a investigación, pois sí, é un tema que xa podo ter un pouco controlado. Pero bueno, tamén sobre todo, a parte de facer o traballo sobre o entroido, pois bueno, calquera que o vivamos todos os anos, pois podemos falar do que Mm. significa e de toda a repercusión que ten sobre todo. Teño aquí anotado, estudas pedagogía ou xa remataches? Xa rematei este Remataches. pasado, e sí, bueno, esta investigación que vou a presentar hoxe foi o meu TFG. Si teño aquí, non? A liña investigación, educación e patrimonio cultural, o entroido de Ourensán como eixo de desenvolvemento comunitario, non? Exactamente, sí. Pois hoxe, como comentaba antes, vamos a falar un pouquiño pois sobre un pouco o entroido, o que significa, que representa, non? Pois para a comunidade, para a xente onde o vive, onde o desenvolve, non? Tamén o que comentaba, xente que seguides entrando agora, se queredes facer algunha pregunta, podedes deixala no chat, eu intentarei, home, xa hai moitas, pois intentarei metelas, pero se non seleccionarei algunhas, e se nos estades seguindo, se estades vendo esta conversa non tedes Twitch, podedes registrarvos, que é un minutiño só registrarse para deixar preguntas no chat. Entón, vamos a comezar xa. A primeira pregunta que che tiña, que, bueno, ti estudaches pedagogía, entón queria preguntarche un pouco como surdiu a idea de desenvolver esta temática, non? No TFG, porque supoño que tampouco é tan habitual que nos TFGs, pois, bueno, o entroido faga parte, non? Como tema principal. Entón, preguntarche un poquinho, pois eso, como surdiu esa idea. Bueno, a verdade é que eu xa desde o primeiro ano de carreira tiña a idea de que quería introducir o entroido de algunha forma nos meus estudos, é dicir, eu tiña a idea de que quería facer algún tipo de investigación ou polo menos algún tipo de dinámica educativa relacionada con esta tradición. Esa foi a miña primeira idea, digamos, non? A partir de, bueno, de facer a carreira e a medida que foron pasando os anos e a medida que foron pasando, pois, bueno, que foi aumentando un pouquiño a miña experiencia neste ámbito, pois xurdiu o que xa foi a idea definitiva de facer esta investigación. Si que é certo que, bueno, tamén tuve moita sorte porque atopeime cun docente que foi o meu titor, Soterino, que compartía moitas ideas comigo en cuanto a este ámbito, en cuanto a esta tradición, en cuanto a este, digamos, ao que foi a investigación. Entonces eu apoieime na figura deste docente para poder levar a cabo a miña investigación. E iso foi algo que para min, pois, que me axudou moito. Entonces, bueno, a idea xurdiu de aí de que eu vin a oportunidade de poder facelo e, sobre todo, tamén xurdiu da idea de que eu, bueno, eu son de Verín e de Laza, teño ascendencia nos dous povos, e a idea xurdiu principalmente porque desde que eu son pequena e desde que fun ao cole toda a miña vida, eu sentín que había unha, digamos, como unha falta de tratar este tema no ámbito educativo. Eu crecín rodeada do entroido desde sempre, eu vivín o entroido desde sempre, desde que era unha nena, pero tamén sentía que todo ese aspecto cultural e todo ese aspecto, digamos, educativo que ten a propia tradición non se estaba tocando moito, pois, nos centros escolares ou, digamos, nos centros educativos da nosa contorna. Eu sempre considerei que, bueno, que o entroido é a maior riqueza cultural que temos aquí en Ourense, sobre todo tamén na nosa comarca, e sempre sentín que era un tema que se podía explotar moitísimo máis no ámbito educativo. Sentín que era un tema que podíamos sacar moitas conclusións e moi boas conclusións para tratar, sobre todo, na idade da infancia e, sobre todo, bueno, na etapa da infancia e sobre todo nas nosas vilas, nas nosas comarcas onde ten tanta repercusión. Entonces eu o que quería, como estudaba pedagogía, sempre fui un pouco máis pola rama educativa, non tanto pola rama social,
pois quería combinar un pouco eso, toda a repercusión que ten o Entroido na nosa provincia e como se pode, digamos, unir ou combinar co ámbito educativo. E, bueno, despois tamén esas foron os meus motivos principais, obviamente. Despois tamén está pois o peso persoal que ten o Entroido para min. Eu sempre disfrutei moitísimo o Entroido, cos meus amigos, ca miña familia, para min o Entroido forma parte da miña identidade. Entonces eu quería facer un traballo que, bueno, pois que no que deixara constancia de todo eso, de todo o que sou eu, quería darlle esa importancia ao final da miña carreira, ao final dos meus estudos. Entonces pensei que o Entroido era a mellor maneira de representalo, digamos. E nese TFG, digamos, que obxectivos tiñas en cuanto a o que é a estruturación do TFG, o sea, que obxectivos tiñas marcados, non decir, pero bueno, pois eu con isto quero conseguir, pois, isto e isto. Bueno, o obxectivo principal do traballo, da investigación, era establecer unha relación entre o Entroido, entre a propia festa, a propia tradición, e a repercusión identitaria que ten para todas as persoas que o vivimos. Ese era o principal obxectivo. Eu quería reflectir no meu traballo pois como esta tradición forma parte de nós, da nosa identidade, da nosa forma de ser, da nosa forma de relacionarnos, da nosa forma de expresarnos, da nosa forma de identificarnos. Eu quería pois deixar constancia exactamente de eso. Obviamente despois, a medida que vai avanzando o traballo, pois vanse buscando outra serie de obxectivos, por suposto. Tamén, pois, tamén quería un pouco reflectir que digamos, como afectaba a ese ámbito educativo, que materiais existían relacionados co Entroido, que dinámicas existían relacionadas co Entroido. Tamén quería un pouco investigar sobre todo sobre iso. E logo, sí que ainda que logo vamos entrar máis en materia, non? Preguntarte, pois, un poquinho, pois, onde ti falas de Laza, de Verín, onde desenvolviches, non? Esa investigación, non? E un poquinho, pois, que mecanismos usaches. Quero dicir, se foi especialmente nesa zona Verín, Laza, ou foches tamén a outras zonas, a outras localidades onde tamén teñen unha identificación moi forte co Entroido? A investigación levámola en varias localidades da provincia de Ourense. Sí que é verdade que a miña idea principal, cando eu plantexei a idea deste traballo e dixen quero facer este traballo, eu tiña a idea de facelo solamente sobre o Entroido de Verín e Laza, porque, bueno, é a zona da que eu son, e dixen, bueno, pois a miña idea era facelo sobre esta zona. Pero despois, bueno, intentando darlle forma a todo e dándome conta un pouco da repercusión que ten en toda a provincia, pois dixemos, non, pois temos que abarcar moitos máis lugares, por suposto. Entonces, quedeime un pouco ca espiniña de tamén investigar un pouco nos entroidos de outras provincias, porque sí que é verdad que existen moitos entroidos en toda a nosa comunidade, pero, bueno, ser un TFG, pois o tempo era limitado, o espazo no que eu podía despois presentar toda esa información tamén era moi limitado, entonces, pois tuven que quedarme únicamente ca provincia de Ourense. E, bueno, os pobos nos que fixemos a investigación foron aquí en Verín, en Laza, no pobo de Matamá, no concello de Laza, en Oimbra, en Maceda, en Viana do Bolo, en Villariño de Conso, en Bande, en Sande, no concello de Cartelle, en Xinzo de Limia, creo que non me deixo ningún. Bueno, principalmente foron... bueno, o barrio de Iroás en Ourense tamén. Sí. Tamén investigamos aí. Esas foron todas as localidades, todas as comunidades nas que levamos a cabo a investigación. E a investigación levouse a cabo a través dunha serie de entrevistas semiestructuradas. Seleccionamos a unha serie de candidatos e candidatas de todas estas comunidades, persoas que participan activamente no Entroido, que organizan, que están ao frente de certas asociacións, ou simplemente persoas que o levan disfrutando toda a súa vida, que son caras visibles e representativas dos Entroidos,
Bueno, realizamos unha serie de entrevistas, concretamente foron 13 entrevistas. Nada, un pouco as entrevistas trataban pois unha serie de preguntas relacionadas ca temática da investigación. E xa logo podemos entrar nalgúns sitios eses concretos, non? Pero Sí. o certo é que xa enganchando un poquinho pois coa temática do teu TFG, non? O Entroido sí que é certo que pois que é parte moi importante da vida, no día a día da xente, non? Tanto neste período do Entroido como no resto do ano. Hai sitios no que xiran alrededor do Entroido casi todo o ano, non? Entón, un pouco, ti con esta investigación un pouco, pois, como detectes, non? Que inflúe nas dinámicas e na vida da xente deses lugares, non? Xa digo, xa non só no que no período de Entroido, sino pois en todo o ano. Eu o que, bueno, esta pregunta, concretamente esta pregunta que me estás facendo tú, era había unha pregunta parecida nas entrevistas, non? A entrevista que fixemos foi a mesma entrevista a todas as persoas que procedían das diferentes comunidades. Entonces, gracias a facer esa mesma entrevista, puidemos ver, digamos, as particularidades de cada un deses entroidos. Unha cousa que me chamou moitísimo a atención, concretamente con esta pregunta, como inflúe o entroido, como inflúe o entroido non solamente na época de entroido, sino tamén no resto do ano. Algo que me sorprendeu un montón foi que a resposta a esta pregunta foi igual en todas as entrevistas, ou en casi todas. E é que o que me comentaban os entrevistados foi que, bueno, aparte de que o entroido nesta época, nesta mesma época do entroido, para nós é o único que existe, digamos, é o que estamos vivindo, o que estamos disfrutando e o que máis nos importa. No resto do ano tamén exerce un papel fundamental. Por exemplo, o que me comentaba a Nieves Amado, que foi a muller a que entrevistei representando o entroido de Aza, comentábame un detalle que tamén me comentaron en outras entrevistas, que para nós, ou para a maioría de nós, para os que o sentimos e os que vivimos moito, para nós o ano non comeza o 1 de xaneiro. Sí, obviamente o ano comeza o 1 de xaneiro, porque é así, na nosa sociedade funciona así, pero para nós o ano comeza cando comeza o entroido, ou remata cando remata o entroido. Para nós o entroido, o resto do ano é un punto de referencia. É como todo pasa antes ou despois do entroido. Para nós o entroido é a época máis importante do ano, é algo para o que nos estamos preparando durante todo o ano. Eu, por exemplo, agora vai comezar o entroido de Verín dentro de 2 semanas, ou menos de 2 semanas, vai ser a noite de comadres, por exemplo. Pois o disfraz de comadres levámoslo preparando X tempo. É algo que estamos esperando todo o ano, é algo que está marcando a nosa identidade durante todo o ano. Non é simplemente unha festa que disfrutamos durante unha semana e nos volvemos loucos. Non, é algo que define o noso pobo, que define a nosa comunidade, é a nosa riqueza. E iso, aparte de aparecer agora de repente, viven nós durante todo o ano. Isto é algo que me comentaban todos os entrevistados. E o que me comentou Nieves en concreto en cuanto á idea de que o ano empeza cando empeza o entroido, é algo que tamén se repetiu en moitas entrevistas e que me pareceu super curioso. Porque para min, persoalmente, e sin ser consciente deso e sin pensalo, sí que é certo que eu sinto que un ano non empeza hasta que non empezou o entroido. E cando rematou o entroido, aí xa ven o resto do ano. Aí xa hasta que empeza o próximo entroido, pasa o resto do ano. Iso é super curioso porque fíxome moita gracia porque nós pensamos que o vivimos así aquí en Verín ou en Laza, pero realmente é algo que se está vivindo en todos os entroidos da provincia, polo menos que foron os que tocamos na investigación. E supoño que, claro, porque igual pois para unha persoa que non é dun sitio así ou que non vive tanto entroido, pois pode ser pois unha festa máis o ano, non? Como pode ser o San Xoán ou cualquera outra, pero claro, supoño que algo tamén do que se percibiu, non, falando coa xente, que para eles é máis que unha festa, non? O sea, que decir algo que, digamos que o entroido en xera, as
os seus entroidos é unha xeración, ser autoestima, é un símbolo de identidade, non? É algo que tamén supoño que, o sea, ten un valor sentimental moi forte, non? Que tamén conecta, pois, co pasado, con antigas xeracións e todo iso, e supoño que o perciben de outra maneira, non? Sí. Claro, é que algo que tamén coincidía en todas as entrevistas é que a hora de descubrir o que sentimos polo entroido, perdón, descubrir non, describir o que sentimos polo entroido, é moi complicado, porque hai que vivilo, máis que vivilo, porque tú podes vir a vivilo, podes vir a disfrutalo, podes vir aquí de festa e pasalo super ben e decir, "Fua, que pasada". Sí, pero máis que vivilo unha vez ou vivilo 2 veces, hai que crecer nesto, hai que aprendelo e vivilo desde pequeno, desde que eres un meniño, desde que naces, realmente desde que naces. Algo que, pois, que eso, que me comentaban todas estas persoas é que non existen palabras, non temos palabras para describir que é para nós. Porque eu podo dicir, é unha festa, pero é que para min non é unha festa. Entonces, claro, como describes o que significa para ti? Un dos resultados que obtivemos de todas as entrevistas foi ese, foi que non Claro. se pode describir, non hai unha palabra que describa o que isto significa para nós ou o que sentimos cando o vivimos. E tú podeslle dicir a unha houbo anos que trouxen amigas doutros lugares de Galicia a vivir o entroido, non? Entonces, claro, sí, pásano superben, "Fua, que guai", ou "Que loucos estades", ou tal, pero non entenden o que Sí. significa para nós, que é normal, porque non viviron esa espiritualidade desde pequenos ou desde pequenas. Para min o máis importante desde sempre, desde que fun unha nena, é que durante esta época do ano que me ensinaran o importante que era, que me ensinaran como a unión que isto ten cas miñas raíces, que me ensinaran, o importante que era estar aquí en Verín ou en Laza esta semana. Eu creo que iso é, o que realmente fai que tú sintas o que significa. E supoño que tamén, non sei se iso tamén o comentaba, non, pero un pouco pois o que se detecta tamén é que reforza o que son os lazos comunitarios, non, entre a xente, quero dicir, especialmente, pois igual, claro, igual non é o mismo en Verín ou en Xinzo, que tamén, non, pois que nunha, pois non sei, por dicir algo, en Campo de Cerros, Matamá, Laza, etcétera, onde igual son os sitios máis pequenos e a xente traballa conxuntamente para levar eses entroidos adiante. Supoño que tamén axuda pois a reforzar eses lazos sociais, non, entre a comunidade. Sí, o entroido, bueno, o entroido é unha clara visión da unión comunitaria, completamente. Ahora, claro, a ver, ahora todo é moi diferente. Isto, Claro. recordo un momento da entrevista, con Paco Diéguez, que foi o señor que entrevistei en representación do pobo de Matamá. Que claro, Matamá, por exemplo, é un pobo, obviamente, en comparación con Verín, moito máis pequeno, moito máis deshabitado, por suposto, igual que moitísimos pobos do rural galego a día de hoxe. E claro, o que comentábamos en cuanto a isto é que a día de hoxe é moi distinto, porque claro, a vida é moi diferente. Antiguamente no Entroido as portas das casas de todo o mundo estaban abertas para todo o mundo. Había un Claro. sentimento de solidaridade supergrande, porque a miña casa era a túa casa, o meu traxe era o teu traxe, todo, o Entroido xera un sentimento de unión e de comunidade que que é moi difícil acadar noutras etapas do ano. Eu creo que o Entroido, como é unha festa, digamos, que se vive nas calles, que se vive de maneira tan grupal, porque o Entroido é algo que hai que vivir colectivamente, e iso está clarísimo. O sea, a participación dos veciños dun pobo no Entroido é fundamental para que este se poida levar a cabo. Esas dinámicas participativas espontáneas son fundamentais para que a festa se celebre.
Entonces, a día de hoxe, por que é diferente? Pois porque os entroidos xa son moito máis multitudinarios, sobre todo en vilas Claro. como Xinzo, Verín, incluso Viana. Son entroidos os que ven xente de todas partes, veñen autobuses, ven xente incluso de fora de Galicia. Entonces, claro, o que era un pouco ese sentimento de comunidade rural, pois nestas vilas, digamos que desapareceu un pouco, que é normal, porque é o que ten a globalización, é o que ten toda a comunicación que existe a día de hoxe. Pero sí que é verdad que hai entroidos máis pequenos, en lugares, digamos que non son tan multitudinarios como pode ser o entroido de Verín ou o entroido de Xinzo, nos que ese sentimento de veciñanza, de unión, de comunidade, sigue existindo. Non existe como existía fai 50 anos? Pois non, porque a Sí. vida é moi diferente. Pero sí que é verdad que o entroido é unha época do ano na que se une, na que a xente se une, na que a xente deixa de lado todas as súas diferencias e únese. E bueno, eu creo que o entroido, o propio ritual, a propia festa, é un exemplo perfecto de como as comunidades, poden unirse para crear, tradicións bueno, e rituais que son totalmente representativos. Porque eu creo que o que máis representa a nosa zona, é o entroido, e o que máis representa o entroido é a unión da comunidade. De feito, hai moitos antropólogos galegos que din que o Entroido posiblemente sexa a maior festa da cultura galega, non? O maior evento cultural que ten Galicia, moi por enriba dos outros, non? Porque certo que en Ourense marca de xeito moi especial, non? Porque tamén é certo pois, que se conservou moito máis, pero claro, logo vas incluso eso, en zonas como nas Rías Baixas tamén, pois en Vilaboa, non? Co Entroido de Cobres, ou mesmo en Vigo, cos merdeiros, ou bueno, en Samede, xa no norte, en Coruña, bueno, moitísimos sitios, non? Que, Sí. claro, sempre é a mesma idea, non? De que é a parte que sempre non é o maior evento que temos en todo o ano na nosa zona, non? E con esa identidade que diste, non? Que identidade moi forte e esas vínculos comunitarios, non? A mí eso lembrame aí enlazo, pois, creo que foi hai dous anos, sí, que fora a Castro, creo que foi en domingo, que si, a xente seguía, non? Igual que eu lembrome de ir a Laza, que foi aí, non sei, 17 anos, que xa había bastante xente. Non Sí. tanto como agora, pero xa había bastante xente. Pero o tema este de entrar na casa, tomar algo dun veciño, estás charlando ali e tal, logo vas para outro sitio, teñenche algo fora, o sea, ese tamén axuda, non? É como que todo o mundo está involucrado nese, e cada un ten o seu papel, fai parte, non? E todo o mundo é imprescindible para que eso saia adiante. Sí, totalmente. Por exemplo, un exemplo de isto que comentabas en Laza, algo que é moi común en Laza é que os peliqueiros vaian indo por todas as casas do pobo, pois Sí. comendo un cacho de bica, tomándose un chupito, tal. Isto, eu creo que isto é o que representa verdadeiramente o espírito do entroido, porque sí que é certo que a poboación galega somos máis de portas para dentro que de portas para fora. O sea, o carácter galego é así, é máis para dentro. Na época do entroido é o momento no que abrimos as portas das nosas casas, no que nos desinhibimos moitísimo. Eu creo que tamén nos gusta moito por eso, porque é o momento no que a comunidade, digamos que resplandece, digamos que é cando botamos para fora, toda esa enerxía que levamos acumulando todo o ano, e facémolo sempre, pois, unidos, facémolo, os veciños, pois todos xuntos, facémolo, de maneira comunitaria, e iso, para min é o que máis representa a nosa festa. E bueno, isto que comento eu, esta costumbre que hai en Laza de ir os peliqueiros que vayan polas casas, pois igual me comentaban tamén noutros entroidos. Si non son Sí. os peliqueiros, pois, por exemplo, os boteiros en Viana, isto estas pequenas particularidades,
suceden en común en todos os entroidos. E iso creo que é algo que define moito a poboación galega. Concretamente, nesta investigación, pois tratamos máis a poboación ourensá, pero isto é algo que sucede en todos os entroidos galegos. Bueno, digamos que é un aspecto superinteresante do entroido, é un aspecto que creo que é o que máis o define. Pois esa unión comunitaria e esa non sei, esa solidaridade, esa parte de unión, de, bueno. Sí. Comentan aquí que me dixen polo Instagram por privado, porque non ten conta de Twitch, di que si no traballo de investigación un pouco se fixeches si a xente que se a ver se entendo ben, si a xente que se vestía, por exemplo, un peliqueiro, que sexa, si eles notaban unha transformación, non? Si notaban como unha transformación que o vestían, non? Eu eso supoño que vai na liña que eu tamén, pois, teñenmo contado, non? Ou mismo teño falado, por exemplo, con uns felos que lembra aí uns anos que decían, non, eu cando me visto xa non son Manolito, son un felo, entón esa persoa que era antes desaparece e agora son outra persoa, non? Entón non sei se un pouco, pois, entendo que quere preguntar si tamén puideches recibir, bueno, respostas sobre este tema. Sí, de feito é algo que, bueno, non era unha pregunta específica da entrevista, porque sí que é verdad que esta investigación non a quixemos centrar tanto no tema das máscaras propiamente, obviamente tratamos o tema das máscaras porque é algo que representa, que é totalmente representativo desta celebración, pero quixemos afondar un pouco máis noutros aspectos, como por exemplo neste aspecto de unión comunitaria, ou así, pero sí que claro, obviamente, pois terminas falando desto, porque é pois a figura máis representativa. E un exemplo moi claro que podo poñer en cuanto a isto é a entrevista que lle fixen a Suso Fariñas, que foi o representante de Xinzo de Limia. Pois este home é pantalla desde sempre, desde toda a súa vida, desde que era un neno. É alguén que describía moi ben este sentimento, que describía moi ben esta transformación, como che estaban dicindo agora. Eu persoalmente non sei o que se sinte, porque eu non me visto o traxe, pero sí que é certo que varias das persoas as que entrevistei pois me comentan que sí, que tamén é unha sensación que non podemos explicar con palabras, como cando nos preguntan que sentimos polo entroido non o sabemos explicar, pois que sintes cando pos o traxe? Non o poden explicar, porque é literalmente eso, é unha transformación. Suso na súa entrevista comentábame que claro, que el o ano da pandemia, no que non se puido salir ás calles porque estaba totalmente prohibido celebrar o entroido, pois el decía, que fago? Dios mío, eu necesito poñer o traxe, necesito ser pantalla, necesito vivir esa sensación, non podo pasar un ano sin vivir esa sensación. Entonces o que me contaba que fixo el foi vestirse en casa. Vestiuse en casa, botou unhas carreiras polo pasillo e dixo, bueno, pois é o que puiden facer, polo menos botei para fora o que tiña no corpo, non? Botei para fora esas ganas e esa enerxía que tiña acumulada despois dun ano. Eu creo que eso, eu creo que as persoas que se poñen a máscara é convírtense nunha enerxía diferente. Eu creo que conectan cas raíces, conectan co que significa todo isto. Para min, algo que me dice o meu pai sempre, todos os anos, é que o entroido é unha obra de teatro, bueno, isto xa orientado ao entroido de Liaza, que é o que vivimos nós así máis en familia, pero isto podémolo aplicar a todos os entroidos. O entroido é unha obra de teatro, o escenario é o lugar onde tú estás vivindo e os protagonistas son as máscaras, non? No noso caso, pois os protagonistas son os peliqueiros, o escenario é a picota e a obra de teatro, esa representación que tú estás vivindo é o entroido. Eu creo que estas persoas que se poñen as máscaras sinten esa enerxía e esa como incluso responsabilidade de representar todo o que os demais estamos vivindo, todo o que os demais estamos disfrutando. Porque eu, por exemplo, hai moita xente que che pregunta tú como sintes o entroido se non pos o traxe? E eu digo, jová, eu sinto entroido porque eu disfruto dos que están poñendo o traxe. Eu creo que
as persoas que poñen o traxe son a viva representación do sentimento de todos os demais. E ademais, se che gusta Entroido e coñeces e investigas e tal, claro, xa é certo que nunca vamos a entendelo como entende pois quen se viste, quen está dende dentro, non? Pero sí que se che gusta, se tes aprecio, se o investigas, se o comprendes e tal, claro, xa só escoitar ese son das chocas xa che entra algo por aquí que diste, mima, entón que teñen que sentir eles, non? Bueno, a xente que desa zona, non? E que escoita pois por primeira vez o cando sei, o 1 de xaneiro, non? Sí. Ten que ser unha pasada. Fan por aquí unha pregunta que pregunta do millón de imposible respostar, supoño, de se tes que lexir con que Entroido te quedarías. Home, a ver, eu, claro, de todos os entroidos da provincia, obviamente, quedome cos meus, cos que Claro. vivo eu, cos que onde me criei. Pero se teño que escoller entre Verín e Llaza, non podo, sinceramente. Porque para min o entroido de Verín significa moitas cousas e o entroido de Llaza significa moitas outras cousas. Eu criei-me en Verín, vivín en Verín toda a miña vida, fun ao cole aquí en Verín, os meus amigos están en Verín, e en Llaza o que tuve sempre foi familia. Entonces, claro, eu o entroido de Llaza vívollo dunha maneira moito máis íntima, moito máis familiar, moito máis sentimental, digamos. E o entroido de Verín vívollo pois máis disfrutar cos meus amigos, disfrutar da festa, que obviamente tamén disfruto un montón dos rituais e das tradicións do entroido de Verín, porque tamén hai rituais moi profundos e con moito significado. Pero bueno, digamos que as miñas raíces máis profundas, máis sentimentais, eu creo que están en Llaza, pero non podo escoller un. Eu non me imagino vivindo un entroido e non vivir o outro. Non o podo describir. Mas se te podes quedar con moitos, pois moito mellor. Exactamente. E logo tamén na túa investigación, non sei se detectaches tamén pois os efectos que din por aí, verémonos entón tanto en Lazo como en Verín. Que efectos ten a emigración, non? Porque supoño que co abandono tamén de moitos lugares, pois estas tradicións poden estar en perigo, entón non sei se no teu traballo de investigación pois tamén surdiu iso. Sí que surdiu. Claro, nos entroidos máis multitudinarios eso non se nota tanto. Porque no entroido de Verín, por exemplo, ou no de Xinzo ou no de Viana, que son os máis coñecidos, os máis multitudinarios, pois toda a xente que emigrou, incluso chamémoslle emigrar a vivir noutras cidades de Galicia ou vivir Sí. de España, xa non fai falta irse moi lonxe. Toda esta xente volve durante esta semana volve porque veñen á festa ou porque tamén veñen de volta a vivir esa tradición, non? Eu teño clarísimo que se algún día non podo vivir aquí, volvo, está clarísimo. Pero creo que nos pobos máis pequenos, pois todo iso acabou por incluso provocar unha perda de todo isto. Tamén un exemplo que podo poñer dunha das entrevistas é o entroido de Sande, no concello de Cartelle. Sande é unha aldea bastante pequena, é unha aldea cunha poboación moi limitada, é unha aldea que ten unha poboación nunha franxa de idade moi avanzada, o sea, a maioría de xente que vive en Sande é xente moi maior. Entonces, claro, toda a xuventude marchou, toda a xuventude fixo a súa vida pois en cidades ou en pobos, digamos, colindantes. Entonces, claro, toda esa tradición pois acaba por esquecerse. Sí que é certo que a día de hoxe, por exemplo, o propio entroido de Sande sigue moi presente grazas á intervención de certas asociacións e grazas a ese mantemento por parte de certas persoas, pero claro, sí que se viu superafectada a tradición pois por culpa desto, por suposto. Sí que é certo que hai lugares nos que eu persoalmente vexo o efecto contrario, vexo que por exemplo, en Llaza eu cada ano vexo máis periqueiros, a verdad. Eu este ano que xa empezaron os folios
vexo moitísimos chocos, eu digo, Dios mío, este ano é que vai haber moitísimos peliqueiros. Eu creo que, ao final, moita xente que fixo a súa vida fora, que tuvo fillos fora ou que formou as súas familias noutras cidades, ao final, pois todos eses nenos ou todas esas persoas acaban vindo ao pobo a poñer o traxe, non? Aínda que non se criaran aquí. Que está moi ben, que está genial, pero eu creo que a veces hasta hai lugares nos que ten o efecto contrario. Pero sí, por suposto, a emigración foi algo devastador para o entroido en moitas aldeas. De feito, hai moitas aldeas nas que antigamente existía o entroido e a día de hoxe xa non existe como tal. Ou Sí, que sí, sí. o entroido que había nesa aldea pasou o entroido, digamos, por exemplo, pois co entroido máis grande se comeu o pequeno, non? Claro. A min o meu pai, que é de Laza, sempre me comenta que nos pobos do concello de Laza, en cada pobo do concello había un entroido. Agora, Sí, claro, sí. todo o entroido xúntase na Mm. Picota, por exemplo, non? Entonces, eu creo que eso sucede, pois claro, por o despoboamento da parte Claro. rural de Galicia. Claro, ou que queda en algún sitio, por exemplo, en Chantada, quedou aí en Santiago de Arriba, nesa aldea, pero antes tiñan máis aldeas, non? Entón, agora como que quedou aí, ou supoño que, claro, que comentas ti en Laza, a parte de Matamá, Castro, a propia Laza, habería en cada sitio, non? Agora vaise... Eu, de feito, o ano pasado estive no de Sande, estiveron aquí nas segundas jornadas, e eu xa pensaba é casi heroico que fan porque, o sea, recuperaron todas as figuras, fano durante varios días, o tema da saída do oso nun entorno espectacular, aí nunha carballeira, o sea, é unha pasada e víveno de verdade e, claro, vai xente, non? Pero aí o gran reto é tamén, claro, que logo haxe xente na propia zona, non? Para seguir levando adiante, para facer parte diso, non? E comentan por aquí, nunca estive no entroido de Verín e son de Ourense capital, agora xa me pilla lonxe, pero teño que ir antes de morrer. No, e tamén, boas, que lle dirías a alguén de outra provincia que queira chegarse por primeira vez? A ver, é que, claro, é moi complicado. O sea, recomendar isto é moi complicado, porque para nós, o sea, que está genial, que eu invito a quen queira vir a vivilo, sempre desde o respeto, por suposto, e sempre desde unha posición de disfrutalo. Pero claro, non é o mismo recomendar pois un festival que está moi guai e no que o pasei super ben, que recomendarche a tradición, a miña tradición, a miña identidade. O sea, non sei se me estou explicando moi ben. Sí, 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 sí. Pero claro, para min é moi difícil, por exemplo, as miñas amigas da universidade, eu claro, todos os anos lles digo: "Tendes que vir, vaivos encantar, tal, non sei que", pero claro, e por qué? Que ten de distinto? Que facendes Claro, alí que non poida facer, eu que sei, en cualquier outro sitio se me vou de festa? claro, E digo, claro, e como cho explico? claro, Sabes? Como claro. explico isto? É moi complicado. E sobre todo, eu polo menos un pouco a miña percepción, coñecendo moitos entroidos, indo moitos amos, lendo, falando coa xente, entrevistando e tal, é que eu creo que é importante cando vas, non? Vas por primeira vez, previamente saber onde vas, o que é, o que significa todo iso, non? Porque igual quero decir, igual non vas a unha festa como concebimos hoxe non é unha festa, non? Claro, Entón, claro, eu, por exemplo, pois, non sei, por poñer un exemplo, esta fin de semana, pois fun outro ano máis a foliada que fan os folións en Manzaneda, e claro, non é unha festa uso como podemos entendelo, non? Pero se entendes o significado do que ali representan, falas coa xente que se viste, coa xente maior, estás falando, conversando, coñecendo, escoitando, non sei, ou seja, é como que é outro tipo, quero dicir, é unha festa, pero outro tipo de festa, non? Entón, se vamos igual a algúns, que logo noutros entroidos, pois é un marco máis convencional de festa, non? Pero eu, polo menos, o que vivín de fora, non? Porque si que no meu entorno, pois hai xente que pensaba de, non, vou ir a Viana porque quero ver o entroido, que din que é unha festa enorme e tal, pero
non está dentro dese marco que nos temos igual de festa o uso, non? Entón, por eso eu creo que é importante previamente É que documentarse. o entroido non é unha festa, o entroido é un Claro, ritual. Despois claro, está a festa que tú fas ao redor dese ritual, que está genial, claro, que o pasas super ben. Pero o entroido, a festa, xurdiu a partir da ritualidade, claro, digamos. Entonces, eu creo que se tú queres ir a visitar un entroido, o fundamental é que o respetes, porque o entroido tamén ten moito de expectación, incluso para nós, que somos os de aquí, por exemplo. Eu en Laza, eu que son de Laza, o que fago en Laza é observar, é disfrutar o que vexo, disfrutar, pois, os colores dos peliqueiros, escoitar a música, para min iso é tamén observar e disfrutar do que observas tamén é participar, claro, porque ao final o público é fundamental para o protagonista da obra, non? claro. Entonces, eu creo que o máis importante, cando tú veñas a visitar un entroido é respetar esa parte de ritualidade, porque ao final o entroido non é a festa, é a ritualidade. Despois está a festa que se crea, que é genial, que é maravillosa, pero o que verdadeiramente é o entroido, se tú queres vir a ver o entroido, tes que vir a ver esa ritualidade, entonces o que tes que facer é respetala. Claro. Tú despois podes vir de festa, tú podes vir o sábado de entroido aí que a Verín hasta as 7 da mañá e pasalo super ben. Claro, eso está genial. Pero se realmente queres vivir o que verdadeiramente é o entroido, tes que acercarte a esa ritualidade e, sobre todo, respetala. Claro, hai moita xente que por aquí nesta zona non entenden por que un peliqueiro che dá cunha zamarra ou non entenden por que che dá o cigarrón. Claro, cando che dá, pica. Pero por que che dá? Porque tú non respetaches o seu camiño, porque tú non respetaches o traxe, porque tú non o respetaches a el. Entonces, claro, hai que entender un pouco tamén esa parte. E cando tú fas unha visita, o máis importante é respetar o anfitrión, non? Pois eu creo que neste caso é o que importa. E se te metes no medio sen querer e te dá un zamarrazo, incluso ás veces vas e dis, o sea, non che gusta, pero che gusta, non? O sea, tamén ás veces, bueno, home, se te dá moi forte, pero, Home, non. pero, A ver, pero todos algunha vez, pero eu se o levo non me queixo, porque eu sei que se o non. levo porque o teño que levar. Entonces, pero digo, Sí. bueno, pois E porque vas a iso e sabes que pode pasar, esa está, é como, eu lembrome hai máis de 10, 12 anos, cando estaba en Laza se quixaran ali unhas persoas porque le estaban lanzando formigas, e foi en plan, e logo que pensabas que iba a pasar agora, non? Claro, claro, exactamente. pero sí, o que comentan aí, eu, por exemplo, o ano pasado que fun a Xironda, claro, pois non vas a unha festa ao uso, non? Pero ves ali como se, bueno, visten, como corren, logo pois tiven a sorte de que me contara un pouco de en que consiste, meterme nunha casa para ensinarme outras máscaras e tal. Entón, quero dicir, igual ten outra parte tamén fora da festa, non? Que é de aprendizaxe e de empaparte un pouco pois o que fai a xente que tamén para quen lle guste, eu creo que é moito mellor que unha Sí, festa convencional, non? completamente. Eu persoalmente disfruto moitísimo máis deses momentos de ritualidade que dos momentos de festa, que me encantan os momentos de festa, que os disfruto un montón. Pero para min o entroido, eu creo que festa xa hai todo o ano en miles de ocasións. Para min o entroido son moitas máis cousas, eu disfruto de moitas máis cousas a parte da festa. E creo que eses momentos que vives tamén ca familia de portas para dentro, cando vistes a un peliqueiro, nós que vestimos o meu irmán na miña casa, eu creo que son os momentos que máis representan o que verdadeiramente podes sentir nesta celebración. É algo que volvendo un pouco ao tema da investigación, é algo que me dicían todas as persoas ás que entrevistei tamén. Claro, sí. E sobre, continuando coa túa investigación, nas entrevistas non sei se tiveches a posibilidade ou a percepción de que había unha semellanza nesa percepción do entroido ou, pola contra, unha diferencia, non, de visión entre a xente máis vella e a xente máis nova, e como se iba mudando esa visión, non? Ou pola contra, pois había unha similitude, non? Sí, digamos que, bueno,
O Entroido é unha celebración que poden disfrutar persoas de todas as idades. Os nenos teñen o seu lugar, os xóvenes teñen o seu lugar, as persoas máis maiores tamén teñen o seu lugar. Eu creo que a medida que tú vas cumplindo anos, pois vas ocupando roles diferentes. Algo que se observou na investigación, porque claro, algunhas das persoas que investiguei eran máis maiores e outras eran máis xóvenes. Entonces, bueno, pois nótase pois quen o vive máis de noite, quen o vive máis de día, quen participa máis activamente nuns rituais e quen participa máis activamente noutros. Algo que sí que é moi curioso é como participan os nenos no Entroido, porque, bueno, os nenos participan sempre desde o punto de vista da diversión, dos disfraces, bueno, un pouco pois, tamén da música, do que é divertirse, festa, porque os nenos tampouco entenden moi ben esa parte de espiritualidade e de identidade que ten o Entroido. É algo que van a ir arraigando co paso dos anos, pero cando son nenos todavía non son capaces de comprendelo, que é totalmente normal. Pero, por exemplo, un tema que se tocou especificamente nalgunha entrevista foi os nenos que poñen os traxes, os nenos que visten as máscaras. Algo que lles, bueno, algo no que lles axuda moito poñer o traxe e vestir a máscara é na concepción do espazo e dos tempos. O sea, como os nenos comezan a saber por onde teñen que ir, os tempos que teñen que ocupar poñendo ese traxe, a responsabilidade que empezan a ter cando se poñen ese traxe, o que están representando. Eso é moi curioso porque cando tú ves a un neno pequeniño, pois no noso caso aquí, vestido de periqueiro ou de cigarrón, é super gracioso porque realmente a min personalmente é como ver a un adulto, o sea, é como ver a un neno vestido de adulto, non? Entonces, aí podes observar como eles empezan a controlar un pouco esa importancia do tempo, dos espazos, un pouco como van adquirindo esos roles de participación da tradición. Despois, a xente máis xoven e de mediana edad, pois disfruta do Entroido dunha maneira superactiva, digamos, protagonizando todos estes rituais e participando neles. E despois a xente máis maior, de máis avanzada idade, pois o que fai é vivilo, sobre todo, desde a observación, non? E sobre todo vivindo o que eles deixaron detrás deles, non? Digamos que, bueno, ver como os avós ven a un neto vestido de peliqueiro ou de cigarrón, digamos que para eles tamén ten que supoñer un orgullo moi Claro. grande, como un pai ver o seu fillo, non? Eu creo que as persoas máis maiores o rol que exercen é ese rol de pasar o testigo, de xa disfrutalo desde o punto de vista máis como observadores e ver como as novas xeracións están pois vivindo de novo o que eles viviron. Sí, sí. E sobre o que comentábamos ao comezo tamén, sobre o que falabas ti, non, de como pode marcar tamén no mundo educativo. Non sei se, sendo eso que falábamos antes, a principal festa da cultura galega, que en moitos sitios, pois, sí, o ano xira en torno ao Entroido, non? Non sei se podería, quer dizer, sería positivo incluso tamén para poder comprender o que é, o que significa, o que se fai, que se poida ter maior respeto cara a eles, non? Incluindo, pois, igual como unha unidade didáctica dentro do modelo educativo, non? Na que poidamos tamén, pero non só coñecer, pois, igual, hai este entroido, que tamén, non? Sino un pouco, pois, o que significa e o que hai detrás diso, non? Porque agora sí que é certo que, pois, fan cousas pois, nos días previos e todo iso, non? Pero igual poder ensinalo, non? Cun ensino máis reglado, se o ves, pensas que podería ser necesario. Sí, totalmente. A verdade é que, bueno, pois igual que estudamos moitísimas outras representacións populares e moitísimas outras festas e celebracións culturais que existen ao redor do mundo, creo que tamén deberíamos investigar e estudar a nosa propia. Porque ao final, unha das preguntas da entrevista era que dinámicas ou materiais ou actividades coñeces no mundo educativo en relación ao Entroido. E as respostas eran, bueno, pois coñezo algún libro, coñezo algunha unidade didáctica, hai, porque as hai, pero Sí. bueno,
non profundizan tampouco dunha maneira pois moi, digamos, específica. Ou que sei, por exemplo, os desfiles que se fan en Verín, faise un desfile infantil todos os anos, organizado por parte dos coles, que iso tamén está genial. Pero eu tamén, o que eu particularmente pretendín con este traballo foi darlle esa visión máis cultural, máis educativa. A miña intención de cara ao futuro tamén, a partir sobre todo desta investigación, é crear algún tipo de material didáctico no que me poida apoiar no Entroido para poder, digamos, inculcar unha serie de coñecementos e desenvolver unha serie de competencias. Porque, digamos que é parte da nosa cultura, é parte non, é a nosa cultura, porque realmente a cultura ourensá está baseada no Entroido. A nosa representación ao longo do resto, a través do resto do mundo é o Entroido. Para nós, o primeiro que nos ensinamos ao mundo cando queremos decir quenes somos é o Entroido, é a nosa máscara. Entonces, eu creo que é vital empezar a incluílo nun currículum educativo dunha forma un pouco máis formal para ensinar xa desde pequenos pois a importancia que ten para nós como comunidade, a importancia que ten para nós como pobo e sobre todo na nosa conformación identitaria. Porque, sí que é certo que existen libros, sí que é certo que existen documentais, existen un montón de representacións sobre que é isto e sobre o que pode significar, sí, pero existen moi poucos materiais a través dos que se poida aprender a partir de isto. E creo que iso é algo fundamental xa na época na que vivimos, pois empezar a poder tratalo nun ámbito moito máis educativo. Porque eso sí te iba a preguntar agora que ao final, ti co teu TFG, o sea, queres, fixéchelo, quedou aí xa ou tes pensado, pois, igual con el ou facelo público ou a partir del intentar desenvolver algo novo ou un pouquiño, ou digamos que quedou aí o que nese final de grado? Non, a miña idea é seguir con isto, é seguir esta liña de investigación, a miña idea, como che comentaba, é crear algún material, de feito, xa teño algunha idea para crear algún material que toque este tema, tamén, sobre todo, poder participar en iniciativas como a que tú hoxe estás presentando, como este tipo de xornadas para poder seguir difundindo a miña investigación, porque creo que, aparte de vivir o Entroido e aparte de ver toda esa parte festiva, creo que tamén é moi importante analizar toda a parte cultural, que é o que eu pretendía con este traballo, e a miña idea é seguir esta liña de investigación. Si podo desenvolver máis iniciativas a partir de todo isto, seguireino facendo. A parte de que, porque é unha ilusión persoal, por suposto, porque creo que é algo que pode axudar moito ao noso pobo e á nosa propia cultura. É que, ademais, eu, porque vexo agora, preguntareiche deso agora, porque xusto me viu a mente, non? Pero eu creo que é necesario, pois, alén desa fascinación que temos moitas veces pois ver un traxe, por ver algo, todo, eso, pois, un pouco, pois, todo a identidade cultural que hai detrás de eso, coñecela, non? Porque eu creo que canto máis xente coñeza, máis posibilidades hai de que se hai moita xente nun Entroido, respeten ese Entroido, non maioritariamente, que xa pasa realmente, non? Pero pode ir moito máis alá, non? E non sei se tamén, pois, tes pensado ou se pensas que igual o que son as novas tecnoloxías, redes sociais e todo iso, pois poden ser parte nesa idea que tes ti de continuar divulgando esta liña de investigación. Por suposto, eu creo que a día de hoxe todo o que teña que ver cas redes sociais e ca telecomunicación global que existe, pois é algo que digamos que todo este ámbito en cuanto a redes sociais, todo isto é algo que xa está incluído en todas as partes da nosa vida, en todos os ámbitos da nosa vida. Quero dicir, a partir de agora eu creo que xa non se pode facer nada sin contar cas redes sociais e sin contar cas telecomunicacións. Porque nós, por exemplo, hoxe estamos aquí comunicándonos a través de internet, a través da rede, estamos falando deste tema. Entón, eu creo que ten cabida perfectamente en todo isto.
O entroido é unha tradición moi antiga, rural e moi enxebre, pero iso non quere dicir que non se poida adaptar aos novos tempos. Como todo tipo de Claro. tradicións vai a ir evolucionando en cuanto á sociedade. Entonces eu creo que é fundamental non rechazar este tipo de materiais que temos e senón incluílos, porque eu creo que é o que pode dar moitas máis facilidades para poder levar a cabo as ideas que temos. A día de hoxe as redes é algo que, bueno, que é fundamental saber controlalo, saber utilizalo, saber incluílo nas nosas dinámicas. Porque, bueno, digamos que a día de hoxe é a rede de conexión máis importante e máis grande que existe. Entón, eu creo que transmitir cultura, o sea, eu creo que podemos aproveitarnos de iso e transmitir cultura a través de todas estas redes. E creo que o Sí, sí, Entroido se pode adaptar a iso. podes adaptar, efectivamente. Comentar que, bueno, estamos xa no final, se alguén quere facer algunha pregunta que deixe polo chat, dicían por aí arriba antes que creo que en Laza un dos días invitan a un cacho de bica, é certo? É certo. Sí, o domingo por a mañá é o reparto da bica. Sí, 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 para min é o día máis bonito. é moi bonito, sí, sí, sí. É que eu creo que o domingo de estrea é Sí, unha pasada, é o sí. domingo da estrea, sí, precisamente. Sí, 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 é unha pasada. Nada, nas últimas dúas preguntas que teño, bueno, están un pouco ligadas, non? Unha delas, se que xa tocamos algunha cousa, e é se pensas que a percepción do Entroido como unha festa ou que igual se toda esta divulgación non chega a gran maioría da xente se pode afectar, non, a supervivencia deses propios entroidos ou mesmo alteralos, non? Se pensas que na túa liña de investigación se puideches dar falado de eso ou se ti detectas, non, que xa está alterando algúns ritos, non? Ou non sei un pouco como ves eso, non se pensas que pode alteralo ou que finalmente vai a adaptarse, non? E vai a poder seguir celebrándose todo isto como foi sempre, bueno, con adaptacións, non? Pero un pouquiño, pois eso, nesa liña, non? Todo o tema do, eso, pois da percepción dunha festa e xa enlazo coa última, non? E tamén coa chegada do turismo, non? Bueno, este tema é super polémico, realmente, porque sí que é certo que eu creo que enlázase un pouco co que comentaba antes, non? Eu creo que toda persoa que queira vir a disfrutalo, pode vir a disfrutalo sabendo o rol que debe ocupar. Si debe ocupar un rol de observación, observar. Si debe ocupar un rol de participación, participar. Pero sempre desde o respeto. Eu creo que sí que é certo que as multitudes masivas que leva habendo todos estes últimos anos, bueno, eu non recordo un Entroido sin multitudes, porque, bueno, xa estas multitudes que hai, por exemplo, en Verín agora na noite de comadres ou en Laza o lunes das formigas, claro, é que veñen autobuses de xente, entonces somos povos pequenos. Realmente aquí a praza de Verín non pode albergar a 15.000 persoas, obviamente, nin a praza de Picota en Laza, eso está clarísimo. Entonces, claro que esas multitudes masivas, pois claro que van a exercer un mal efecto na ritualidade, eso é evidente, porque ao final unha ritualidade e os ritos que se llevan a cabo e esa espiritualidade só a podemos sentir os que verdadeiramente nos criamos nela, os que verdadeiramente a vivimos todos os anos, os que verdadeiramente a protagonizamos todos os anos. Sí que é verdad que pode vir xente a disfrutala, a observala, a vela, a coñecela, pois claro que sí. Pero claro, cando xa veñen a participar sin saber participar, aí é cando, pois, surgen os conflitos, que eso, pois, é totalmente normal, como supoño que pasará en En moitísimas cualquier outra. e en todo o mundo. Pero bueno, durante todos estes anos, pois, soportamos esa multitud, eu creo que a medida que pasen os anos, non creo que ese sexa o motivo polo que o Entroido se vai a ver afectado, nin que vaia a desaparecer, nin que a ritualidade vaia a ser diferente. Non creo que ese sexa o motivo. Que a veces afecta, sí. Que a veces incluso molesta esa falta de respeto, sí, claro que sí. Pero bueno, non tampouco
tampouco quero dicir que eso vai a facer que o Entroido cambie, porque o Entroido vive en nós, e mentres quede xente de aquí que o viva de verdade e que participe de verdade, o Entroido vai ser o Entroido que foi toda a vida. Eso, sí, foi o ano pasado que me convidaron a falar ao Museo Galego do Entroido de Xinzo, que, por certo, van a estar por aquí nas jornadas tamén, un pouco pois sobre o Entroido e as novas tecnoloxías, e tiñamos ali un debate, non? Sobre esta cuestión, e o certo que é moi complexo, claro, como pos a barreira, como controlas eso, e logo, sobre todo, sempre buscar un equilibrio, non? Porque, por unha parte, para moitas estas vilas é moi importante, non? Porque é o gran evento que teñen en todo o ano, non? E xera un movimento en todos os aspectos moi importante, non? Pero a vez tamén queren conservar esa, bueno, a tradición, que non se vexa alterada, que non haxa incidentes, etc. Entón, buscar ese equilibrio é moi complicado, un tema moi espiñento que ten unha solución, o sea, non é tan sinxelo, non? Claro. Eu creo que, claro, cando xa chega un momento no que toda a xente que ven, pois como levo dicindo todo o rato, non respeta onde están os límites da festa e onde están os límites da espiritualidade e de todo o que significa para todos os que vivimos aquí, de verdad, pois cando eses límites se cruzan, pois aí é cando, pois claro, as cousas poden non funcionar. Pero, Claro, bueno, é algo super polémico, a verdad, porque sí, o Entroido tamén é un motor económico claro, superimportante para a nosa zona, por suposto, entonces, claro, depende desde que punto de vista o vexas. Eu sí que son claro, unha persoa que eu disfrútoo moito igualmente, entonces, pois, bueno, non sei, a min sempre que claro. se veña, con respeto, pois Claro. genial. Claro, supoño que moitas veces é buscar puntos intermedios sempre de eu lembrome o ano pasado, pois en Sande que teñen fan un xantar antes a saída do oso, non? Sí, Din, bueno, pois poderíamos facer un xantar para 800 persoas ou 1000 e teríamos esa xente e estaríamos todos moi apretados, non? Entón, pois preferimos pois que haxa 300 ou 400 ou así, que vamos a ser un pouquiño menos, pero vai haber bastante xente e podemos estar máis cómodos, non? Entón, sempre, supoño que é sempre buscar pois un punto intermedio no que convivan ambas cousas, non? Creo eu. exactamente. Eu creo que sí, que ese é o punto fundamental, totalmente. Bueno, nada máis, eu pola miña parte nada máis. Non sei se tamén queres comentar algo máis, pois a túa liña de investigación, pois que non tocáramos ou algo a destacar. Bueno, non, eu creo que principalmente, falamos dos aspectos máis importantes e que máis chaman a atención, por suposto. Eu creo, bueno, eu quero dicir que para min facer esta investigación foi unha experiencia increíble, porque eu, a verdad, aínda que vivín o Entroido desde siempre, e para min o Entroido sempre foi algo superimportante e que me marca sempre moitísimo, para min todos os Entroidos da miña vida son importantes, pero sí que é certo que desde que fixen esta investigación, o ano pasado, mientras era o Entroido, eu estaba facendo a investigación, e este ano pois xa a teño terminada, sí que é certo que xa o vexo desde outro punto de vista, porque xa vexo tamén a riqueza doutros Entroidos, vexo como todas estas tradicións conviven na nosa provincia, e para min é algo super enriquecedor, é algo que me enche de orgullo como galega e como habitante da miña comarca, porque é moi inspirador ver como unha tradición tan rural enche a vida de tantas persoas. Nada, solamente tamén quero agradecer ás persoas que traballaron comigo no traballo, as persoas que entrevistei, porque grazas ás súas testemuñas esta investigación foi pois todo o que eu esperaba, acadei os obxectivos que quería acadar, e nada, pouco máis podo dicir, a verdad. Que moitas gracias por contar comigo para hoxe, e nada, que xa está. Mira, din por aquí no Instagram, a mesma persoa de antes, si tes pensado subir o teu traballo de fin de grado ou non. Publicalo ou sí, pois Sí, entendo que publicalo, sí. sí, sí, de feito, pois estou traballando neso. O que pasa é que, bueno, a veces é complicado, pero Xa.
Pero, bueno, sí, a miña idea sí é publicalo e poder seguir difundíndoio, por suposto que sí, e seguir traballando nisto e crear máis materiais sobre isto, por suposto. Bueno, para a xente que decía así para coñecer por primeira vez tamén estánse facendo cousas moi guais como é o tema da Mascara de Ibérica en Viana, en Sí. Vilariño, no que van entroidos en moitísimos sitios, ou esta fin de semana en Santiago de Riba que foron varios entroidos, tamén a Maceda ali en Carguizoi adoita levar algún outro entroido de fora, entón sí que hai ese rollo guai de que se están tecendo moitos lazos en común con outros Sí. sitios, entón é un espazo para poder coñecelos. A min pareceme moi positivo porque é unha maneira de establecer moitos lazos culturais entre todos os povos de Galicia. Cando xa te levas unha máscara a outra comunidade que non ten nada que ver con nós e que non ten absolutamente nada que ver con ca nosa sociedade, ca sociedade galega e con o noso sentimento, pois quizás xa sexa máis difícil, non? Pero cando Claro. todos os povos galegos pomos en común as nosas tradicións, a min pareceme algo verdadeiramente máxico e superinspirador tamén, porque creo que é unha forma de compartir todo o que somos e de poñer en común todos eses valores que representan a nosa comunidade. Está moi guai, a verdad. Sí, a verdade que sí, eu recomendo para que non fose nunca que vai a Mascara de Ibérica, que sempre se fai despois en Troio, aínda que estes días penso que anuncian que vai ser un pouco máis tarde, pero, Sí. bueno, recomendo ver. Nada, bueno, pola miña parte nada máis, eso, darche as grazas pois por vir hoxe a este directo, para que foi unha conversa moi interesante, participar, bueno, parabenizarte tamén, non, por ese traballo de investigación e nada, eso, novamente, pois darche as grazas. Pois moitas gracias a ti, a verdad. Foi un placer, así que vayan moi ben o resto das xornadas e xa nos veremos no Entroido. Pois sí, seguro que sí. Nada, deixoche, eu vou a despedir isto, deixoche marchar e nada, graciñas. Gracias a ti, hasta logo. Chao. Chao, chao.